que non vos engana a propaganda, que Feijóo, aínda que oculte, poñendo moi en pequeniño as siglas do Partido Popular nos cartéis da campaña, pensa como Rajoy. Feijóo veu a Carballo a vender os seus logros, pero a realidade foi que gastaron o diñeiro de todos e todas en cambiar o nome das galescolas polo de Galiñas Azuis. Mais en Carballo, a segunda escola infantil que está funcionando nestes momentos, a pesar de estar firmado un convenio polo anterior goberno da Xunta, está feita grazas ao Concello e á Diputación. A Xunta, nada. Inauguraron o polígono industrial de Carballo, pero todas e todos sabemos que esta importante inversión se é realidade hoxe aquí, foi grazas ao BNG no anterior goberno da Xunta. Así mesmo, despois de 2 anos de telo parado, abrís o centro de día en Carballo, obra tamén do anterior goberno da Xunta, como tamén o son as depuradoras de Ardaña, Rebordelos e Razo, que actualmente están en funcionamento. Mas despois de 3 anos e medio, aínda non está a tan demandada ampliación do Bergantiños, nin a rede de abastecemento de agua en Valdallo, Lema e Noicela, que estaba para contratarse co anterior goberno e que quedou en nada, ao igual que o proxecto da circunvalación. E, por suposto, a paralización dos traballos da autovía Carballo-Berdoias a causa dun modelo que les mesmos escolleron. Ese é o balanzo de Feijóo para Bergantiños. Nada. Mentiunos tamén cando dixo que nos ía sacar desta crise económica, que en 45 días iba a acabar co paro. Xa o estamos vendo. En Galiza, o único que medrou durante estes 3 anos foi o paro. Minte agora en relación co contacto de Pemex. Se houbera, se o que el di é verdade, por que non nos ensina os contratos? Por que escoitamos aos directivos de Pemex decirnos que non hai ningún contrato, que non hai nada en firme, e el aquí afirmando que iso vai a ser a táboa de salvación de Galiza? Mentiu tamén cando nos dixo que deixa a Galiza en unha mellor situación e que solvente. Como vai a ser solvente se triplicou a débeda deste país? Como vai a ser solvente se o único que nos deixa é a Galiza desfeita, con máis paro, coa xente con máis problemas para poder acceder á sanidade, á educación, cos dependentes e as dependentas sin atender? Pero vamos a ter unha oportunidade de ouro xa antes das eleccións para desvelar as súas mentiras, porque o próximo mércores, e invítovos a que o vexades, vamos a ver o debate entre Francisco Jorquera e o señor Núñez Feijóo. E Jorquera vai a cantar as 40 nese debate, porque a alternativa ao Partido Popular é o Bloque Nacionalista Galego. Mirade, eu levo aquí unha chapa, que seguro que non se ve ben, que é a cara de Rosalía de Castro, que foi unha grande galega, loitadora, que defendeu cando ninguén, cando estaba prohibido escribir na nosa lingua, que defendeu ao noso povo. E esta grande galega deixou escritos moitos poemas. Para min hai un que, desde logo, dos que máis fondo me chegan, que é ese de coller a xustiza pola man. Aquí estános practicando políticas inxustas e cruéis. E o povo, os galegos e as galegas, o 21 de outubro podemos tomar a xustiza pola man, coller a papeleta do BNG e facer que este país dé o cambio que necesita. E para iso, hoxe temos aquí a unha desas persoas que merece a pena, que coñece Galiza, que sabe o que necesita, que se leva pateado o país, que fala coa xente e que non se esconde detrás de brigadas da Guardia Civil, e que está aquí para dar a cara ante todos vos. Francisco Jorquera.
ben poucos días era o portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Congreso dos Diputados. E o Estado español está en revisión, está claramente en revisión o modelo de Estado. E en Madrid fálase de moitas cousas. Algunhas, os dirixentes do Partido Popular non se atreven a decilas a micro aberto. Pero fálase de sustituir a autonomía política por unha simple autonomía administrativa. Fálase de suprimir autonomías. Fálase de fusionar autonomías. Pero nin eles mesmos se atreven a discutir que nese proceso de revisión do modelo de Estado e de recentralización, Euskadi e Cataluña teñen que ter un trato distinto, un trato singular. Nin eles mesmos atrévense a discutir iso. É máis, é evidente que en Euskadi, que en Cataluña, estánse configurando maiorías sociais amplísimas que van facer que nese proceso de revisión do modelo de Estado, Euskadi e Cataluña, en cambio, vayan a ter máis autogoverno. E eu digo, de verdade, que o pobo galego necesita máis que o pobo vasco, que o pobo catalán, poder decidir sobre os propios asuntos. Non podemos quedar o máis neste proceso. Por iso, o 21 de outubro tamén está en xogo o futuro de Galiza. Tamén está en xogo que peso, que papel vai xogar Galiza nese modelo de Estado en revisión. E que Galiza teña peso, só se pode conseguir fortalecendo o nacionalismo, dándolle máis forza ao BNG. A escolla, o 21 de outubro, é entre a continuidade das políticas fracasadas do Partido Popular ou unha alternativa a favor da xustiza social, da democracia e demais autogoverno que é o Bloque Nacionalista Galego. Non pode ter unha segunda oportunidade un partido que presenta de cabeza de lista na provincia da Coruña a unha conselleira de traballo que ven de decir que as políticas activas de emprego non sirven para xerar traballo, que as súas competencias, as políticas das que era responsable non sirven para xerar traballo. Que sirven, entón, para xerar traballo? O ser usted autogoverno. Amigos e amigas, xa concluo e concluo cunha última reflexión. Nos vindeiros días escomeza o xuízo do Prestix. E aqueles días o pobo galego deu unha lección de dignidade ao mundo enteiro. A marea negra non só do chapapote, sino a marea negra da incompetencia, do desprezo a Galiza, daqueis gobernantes do Partido Popular, foi contestada polo pobo galego dando un exemplo de conciencia cívica, de sentimento e conciencia de pobo, de sentimento e conciencia de país. Aquela marea negra foi contestada por unha inmensa marea de esperanza o berro de nós. Mirade, e eu digo-vos de que si todos nos implicamos, o descontento social mayoritario que existe en Galiza coas políticas do Partido Popular vai traducirse o 21 de outubro na aposta por políticas realmente alternativas, políticas realmente diferentes. E para iso o que hai que facer é concentrar todo o voto nacionalista, todo o voto galeguista, todo voto de esquerdas na alternativa real ao Partido Popular que existe no noso país, o Bloque Nacionalista Galego. Se así o facemos, se nos implicamos o máximo no que queda de campaña, tede a seguridade de que o 21 de outubro
O pobo galego vai decir non a marea negra do centralismo, a marea negra da perversión da democracia, a marea negra da injusticia social. E vai decir sí a máis autogoverno, máis democracia, traballo, justicia social, votando BNG. Ánimo, por Galicia, votando.